Ben, damos pasos á última relatora, que é Catherine Barber, do Trinity College Dublin, doutora pola Universidade de Edimburgo en Escocia. St. Andrews. Oh, perdón. Pola Universidade de St. Andrews en Escocia, sí, perdón. Bueno, cunha bagaxe docente en outras universidades en todo o Reino Unido, en Surrey, London, en Belfast, autora do monográfico Contemporary Galician Women Writers do 2020, bueno, membro do Comité Executivo do Foro de Estudos Galegos da Modern Language Association. A súa charla do día de hoxe leva por título A inmobilidade feminina na cultura audiovisual diaspórica. Esa palabra, Catherine. Moitas grazas a María polo convite e o Concello pola organización excelente. É unha ledicia poder compartir este espazo convosco e estar aquí na miña querida Santiago, onde tiven as miñas primeiras experiencias como inmigrante xa hai moitos anos. Grazas de antemán pola vosa paciencia co meu acento irlandés. Neste relatorio vou falar das miñas investigacións como parte dunha colaboración interdisciplinaria coa Universidade de São Paulo nun proxecto co título xeral moi amplio de a inmobilidade ou a mobilidade das mulleres nos contextos de crise, financiado pola University Global Partnership Network. É unha rede de investigadores en Irlanda, o Reino Unido e o Brasil. E examinamos o concepto da mobilidade ou inmobilidade das mulleres desde unha perspectiva multidisciplinaria, investigando como se desenvolve a mobilidade das mulleres en contextos distintos en relación coas interseccións de sexualidade, de raza, de saúde, de idade, clase social, etc. No meu caso, estou a analizar estas cuestións no audiovisual galego. Para promover os obxectivos feministas do noso proxecto sobre a mobilidade e a inmobilidade das mulleres, contratamos unha curta sobre a inmobilidade da muller, creada pola cineasta galega Era García Cid e a súa empresa audiovisual transfeminista CRU. O filme chamase Manifesto e trátase dunha rapaza que fica encerrada no seu cuarto. Saeu este verán e foi seleccionado para a sección Supernova do Festival Curtocircuito aquí en Santiago. E puximos a lingua gaélica no póster para visibilizar outra lingua minorizada e para destacar as ligazóns entre a cultura irlandesa e a cultura galega, como investigo a cultura galega desde Irlanda e son irlandesa. E a curta non se trata da migración en sí, pero explora o concepto da mobilidade no sentido máis amplio desde unha perspectiva feminista. Hoxe vou falar do impacto da mobilidade feminina en dúas obras de ficción da cineasta Adriana Páramo Pérez, unha voz clave no audiovisual da diáspora galega, que de feito acaba de voltar a Galiza despois de moitos anos vivindo en Londres. Concretamente, vou analizar como a migración afecta as relacións entre as mulleres da nova diáspora en dúas curtametraxes de Páramo Pérez que exploran o fenómeno complexo do retorno a Galicia. É unha investigación moi nova, así que agradezo moito as vosas suxerencias e comentarios. Na nova vaga de emigración despois da crise económica de 2008, o número de mulleres emigrantes subeu moito en comparación con anos anteriores, de que xa falamos, superando o de homes en contraste coa imaxe estereotípica do home emigrante deixando a muller en casa nos séculos pasados.
María Alonso Alonso identifica a necesidade da investigación sobre este fenómeno porque é, e cito, un cambio de paradigma desta magnitude ten unas consecuencias que van máis alá do simplemente anecdótico. David Miranda Vareiro, citando a Susana Roig, sinala que as migrantas están especialmente afectadas pola precariedade laboral e os salarios baixos. Debido ao contexto neoliberal e capitalista de poucos traballos para xente sobrecualificada, etc., a fuga de cerebros, o optimismo cruel sobre as carreiras universitarias que non levan a un traballo estable, como teoriza Lauren Berlant. Cada vez máis mulleres vense obrigadas a emigrar, abordando retos no país receptor. E o feminismo decolonial de pensadoras latinoamericanas como María Lugones ou Chico Liel axudan a analizar estas cuestións cando teorizan o feminismo como unha loita contra os sistemas coloniais e capitalistas que oprimen as mulleres racializadas e minorizadas. Estas cuestións refléxense vense na produción audiovisual galega da nova diáspora e nas obras que analizou hoxe e provocan conflitos entre as protagonistas femeninas nestes filmes, de que vou falar logo. Pero primeiro, imos contextualizar a presencia da diáspora galega do século XXI no sector audiovisual e vou dar como un breve panorama de exemplos de cineastas galegos traballando no exterior nos últimos anos. Seguro que vos coñecedes moitos máis. Primeiro, claro, hai que mencionar Peque Varela, que emigrou a Londres, e a súa curta de animación 1977, moi coñecida, que fixo para o seu máster no National Film and Television School de Londres. E logo temos Álvaro Gago, o director da curta moi premiada Matria, que pronto vai sair como longa metraxe e que tamén estivo vivindo en Londres. A cineasta nova Sol Musa está agora en Londres e a súa primeira curta Stockroom saiu no 2019. E tamén están as irmás xemelas Sonia e Miriam Albert Sobrino, coñecidas profesionalmente como Also Sisters, que emigraron aos Estados Unidos e teñen filmes como Historia dun satélite de 2017. E temos tamén Carla Andrade, unha cineasta e artista visual máis experimental que ten estado por varios países. E o seu documental Ninguén Río me protexe de min, que saiu no 2021. E outros directores importantes da nova diáspora como son Eloy Domínguez Serén e tamén Borja Santomé, que temos aquí nesta lista. Pero claro que hai moitos máis. E pasando agora a falar das mulleres cineastas en sí, Margarita Ledo Andión destaca que hai cada vez máis mulleres cineastas na Galiza, aínda que sigue sendo o sector audiovisual moi patriarcal, coa presenza de máis homes que mulleres traballando a todos os niveis. Non só estou falando de directores, sino noutros roles. Como afirman Marta Pérez Pereira e Silvia Roca, a falta de mulleres en varios ámbitos da industria audiovisual galega resulta nunha produción cultural bastante limitada desde unha perspectiva de xénero. Hai que mencionar, claro, a teoría de Laura Mulvey, un referente clave, clave nos estudos feministas de cinema sobre a influencia da mirada masculina na cultura audiovisual. O traballo de Páramo Pérez
que vou estudar agora, digo eu, amosa como na cinematografía das mulleres the gaze devolves into a point of view shaped by ideology and so becomes contestable, open to challenge, debate and rethinking. O seja que a mirada femenina crea oportunidades para a crítica, o debate e, claro, repensar. A viguesa Adriana Paramo Pérez é cineasta e investigadora que pasou máis de 10 anos en Londres e fixo un máster no London Film School. Tamén é cofundadora do Galician Film Forum, un colectivo que comezou en Londres no 2015 e que proxecta filmes galegos no Reino Unido e este ano tamén en Irlanda. O Galician Film Forum é un punto importante de encontro para os galegos en Londres e para a xente de fora de Galicia que quere coñecer a cultura galega e o cinema galego. E agora tamén proxectan filmes en, como dixen, Irlanda, Oxford, Bangor tamén, noutras cidades do Reino Unido. E os cineastas aos que referín antes, Álvaro Gago e Borja Santomé, tamén colaboraron neste colectivo. Entón, é importante o colectivo no sentido do audiovisual no exterior, sobre todo no Reino Unido. Paramo Pérez acaba de estrear a súa nova curtametraxe Anatomía dunha serea, un documental que trata a cuestión da violencia obstétrica desde unha perspectiva feminista ou amosar a creación da obra de teatro Anatomía dunha serea de Iria Piñeiro. Porén, vou enfocarme hoxe en dúas obras máis antigas da directora, as curtametraxes Illa Pedra, de 2010, e Galicia Portobello Road, de 2015, que tratan a migración a Londres e especificamente o tema do retorno das emigrantas galegas. Paramo Pérez sai no documental Entre dos tierras por Javier Moreno Caballero. É un documental sobre as experiencias de persoas procedentes do Estado español que viven en Londres e enfática o proceso típico de ser inmigrante. Adriana di que sempre estás pensando no retorno. Da igual se estás feliz ou non, sempre estás pensando nisso, é o que di no documental. Agora analizarei os conflitos nas relacións entre as mulleres protagonistas nestas curtas como un exemplo dos efectos complexos da mobilidade femenina, identificando temas feministas como as emocións, a comunicación e a sororidade, vale? Pensando na teoría dos efectos, refírome ao marco teórico da pensadora feminista Sara Ahmed, que mencionou antes David, sobre a promesa da felicidade. O mandato de ser feliz experimentado polas comunidades minorizadas, como os inmigrantes e as persoas queer, no sistema neoliberal racializado, racista e heteropatriarcal. Paramo Pérez afirma que rodar estas curtametraxes foi unha maneira de explorar a súa sensación de moriña como galega da nova diáspora. Londres é un caso interesante no contexto das novas diásporas porque, como dixemos antes, moitos emigrantes voltaron a casa ultimamente ou cambiaron de país como resultado do Brexit e a pandemia, coa posibilidade tamén do teletraballo. Entre 2019
e 2020, Londres tuvo a maior pérdida de población desde a Segunda Guerra Mundial. E notase o impacto no Galician Film Forum, o colectivo con sede en Londres que mencionei antes, porque moitos colaboradores do grupo xa voltaron a Galiza despois do Brexit. Agora paso a análise textual. A primeira curta de Páramo Pérez, na que vou analizar as relacións femeninas, é Illa Pedra, rodada aquí en Santiago. Foi proxecto da graduación da cineasta na London Film School e gañou dous premios no Festival de Cine Internacional de Ourense e mellor curta no Braga Film Festival en Portugal. Saiu en 2010, xusto na época de crise, cando moitos galegos tiñan que emigrar. Foi a primeira curta en galego con audiodescripción para persoas invidentes. A curta está inspirada no poemario Dende Illa Peixe, de Lara do Pazo, e na curta a poesía xoga un papel importante como unha ligazón entre a diáspora e a terra galega. Illa Pedra é a historia de dúas amigas, Iria, interpretada por Nerea Barros, actriz galega ben coñecida que gañou un Goya no 2015. E a outra amiga é Antía. Cando Antía marcha para Londres, Iria ten a sensación de engano e algo cambia na súa relación debido ás distancias. A poesía de Do Pazo funciona como un punto de reencontro entre elas. E a imaxe da Illa Pedra é moi simbólica nese caso. Quizais suxire tamén o país receptor do Reino Unido como unha illa impenetrable, distinta, distante, etc. A curta comeza cunha festa moi típica galega, un grupo de amigos bailando coa música tradicional para despedir a Antía cando está a punto de marchar para Londres. Nesta festa hai unha discusión entre as dúas amigas porque Iria non quere que marche Antía. Nótase a súa sensación de engano. Igual Iria parece egoísta, sobre todo desde unha perspectiva feminista, porque pensa nela mesma. Pero digo eu que a súa sensación de pérdida débese ler no contexto neoliberal da crise económica de 2007, coa falta de traballo, austeridade, emigración en masas, etc. A curta conta a realidade das vidas precarias, inestables, da xente nova en Galicia nesta época, o que Germán Labrador chama as vidas de vida subprime, típicas dos produtos culturais que xurdiron despois da crise. A falta de traballo en Galicia é un tema principal en Illa Pedra, nun punto de tensión, cando Iria explica que teñen que buscar a alguén para cubrir o traballo de Antía, porque se va, di Iria, é o noso proxecto, e ti vaste. E Antía, a migranta, di hai moita xente buscando traballo. Supoñemos que buscar un traballo mellor é o seu motivo principal para emigrarse. Pero aquí vemos na pantalla a tensión nesta imaxe á esquerda aquí entre as dúas. Sarah Thomas, especialista nos estudos de cinema no contexto español, afirma que o sufrimento das mulleres é típico nas representacións das súas experiencias no cinema do post-crise. Un tema principal
desta curta tamén. Pero hai cada vez máis filmes que amostran a complexidade das experiencias femeninas. Iria deixa un poemario para Antía que sirve como unha ligazón emocional entre as dúas mulleres e tamén entre Antía e Galicia, aínda que Iria non contesta as mensaxes de Antía. Así que aquí se ve un pouco, é difícil, basicamente hai como lágrimas e é difícil a despedida, pero hai moita tensión, digamos, hai un conflito ali. Pero claro que o rol da poesía na curta corresponde aos estereotipos da sentimentalidade, a moriña, na conciencia galega, a imaxe típica do emigrante moriñoso e tamén os estereotipos das mulleres emocionais. E claro que estou pensando no traballo de Elena Migueles Carballeira, a crítica feminista e postcolonial do concepto da sentimentalidade en Galicia. Pero aínda que estas mulleres basicamente non se falan, vale? Iria non contesta as mensaxes da migrante Antía, pero as dúas len a poesía, digamos, vale? Escoitamos en voz off a voz de Iria lendo a poesía mentres aparece Antía na pantalla creando barcos de papel, un símbolo da mobilidade frágil, pensando nela desde lonxe. As palabras do poema explican os sonos de emigrar, como se fose algo moi fácil, non? Cando a realidade sempre é máis complexa. E as palabras son así, e cito: mirábamos no mapa aquelas cidades nas que vivir, como se vivir non fose máis que un ir e vir, como páxaros que migran. Pasado o tempo, pregúntome, que diablos fago aquí? A personaxe de Iria fai como unha Penélope típica agardando, pero o que me parece interesante é que neste caso a historia típica da viuda viva, esencialista, etc. Bueno, digo que non quero entrar en o típico, digo, pero non ten que ver con unha relación amorosa con un home ou unha relación madre e fillo, de feito, pero está agardando a súa amiga. Aínda así, hai unha carga casi, digo eu, erótica entre as dúas amigas, discuten a gritos, pero a vez hai moitísimo contacto físico entre as dúas, o despedirse, e no reencontro cando Antía volve a Galicia tamén. E o poema que le Iria céntrase no corporal, e cito: aínda lembro as túas mans frías de inverno. E, de feito, pode-se analizar a súa relación desde a perspectiva do feminismo queer. Nas palabras de Gracia Trujillo, traduzco do castelán, contaminan e cuestionan os esencialismos e os universalismos. E logo cero, pecho cita. Amosando outras realidades e experiencias que non entran na cultura dominante, creando o que Beatriz Suárez Briones chama mundos posibles. Cando Antía volve a Galicia, moi contenta de estar de novo en casa, a súa outra amiga, Sabela, di que ben che sentou Londres. E Antía non lle conta o lado escuro da súa experiencia como emigrante, algo que só admite a Iria no seu reencontro hacia o final da curta. Como afirma David Miranda Barreiro, ao falar da narrativa escrita polas mulleres da nova diáspora, como nas vagas anteriores, as migrantas e os migrantes siguen ocultando as súas dificultades e a súa vergoña e a súa culpabilidade, digamos. Todo ten que estar ben, non a promesa da felicidade de Ahmed. Penso aquí tamén na influencia das redes sociais, Instagram, amosar a vida perfecta, desde lonxe, e só vemos o lado bo da experiencia.
Esta personaxe, a amiga Isabela, representa a típica migrante ben formada, porque tamén está a punto de emigrarse a Italia co seu novio para facer o doutoramento. Pero di que aínda non pode ir porque está aforando. Outra muller sobrecualificada, sen recursos económicos, que ten que emigrar para mellorar as súas posibilidades. Aquí no PowerPoint vemos o reencontro entre Iria e Antía, que levan moito tempo sen falar, como xa dixen. Antía sorprende Iria, non sabe que vai vir, e falan das súas mans frías, vale, que sae no poema, e as dúas citan o poema que escoitamos antes. Iria di, é un diálogo moi típico, digamos, da emigración, ¿no? Iria di, estás distinta. E Antía, a que emigrou, responde, ti, sin embargo, estás igual. Isto explica as perspectivas distintas das persoas afectadas pola emigración, ¿no? A que migra e os seus seres queridos que se fican na casa, porque, claro, hai que recoñecer o impacto da emigración sobre a familia, os amigos, a comunidade de orixe tamén, non só a persoa. E agora imos ver un clip das dúas mulleres sentadas na Praza da Quintana, unha praza emblemática de Santiago, espazo de peregrinación, mobilidade, ao lado dun convento, que sería un exemplo de inmobilidade femenina o que está experimentando Iria, digamos, esta inmobilidade. Así que vou poñela agora. Isto non é o mesmo sentido. E por que non contestabas aos meus emails? E que querías que che dixera? Se ti só falabas do genial que era todo alá, eu seguía aquí a facer o de sempre. Sí, genial. Era caralludo, Iria. Empezar de cero, sen cartos, facendo traballos de merda, sen a miña familia, sen vos. Era de puta madre. Non tes nin idea. Pois contame. Que che vou contar, Iria? Que teño días moi malos. Que teño días horribles, pois sí, teños, pero... Cando estou mal alá, o único que quero é pensar nas cousas que teño. Estar lonxe de aquí ten cousas boas. Vale, sinto moito que haxa subtítulos en inglés, pero é a única versión que hai disponible en Vimeo. Esta escena funciona como un punto de inflexión cando por fin as mulleres comunican as súas frustracións, non? E Antía admite a realidade de ser emigrante da nova diáspora galega. E logo temos tamén a perspectiva de Iria a que se fica en casa. Hai moitas pausas, hai moito silencio no clip, menos o son da xente no fondo, o que crea un ambiente de tensión entre elas, que é moi típico na obra de Páramo Pérez. O clip amosa o labor moral e emocional de ser feliz, digamos, como inmigrante, a falsa promesa de felicidade que teoriza Sara Ahmad. Vemos como os sistemas neoliberais, capitalistas, heteropatriarcais que provocan a emigración teñen efectos graves nas relacións, nos corpos e nas vidas das mulleres. Pasamos agora a falar de Galicia Portobello Road, a curtametraxe de Páramo Pérez rodada en Londres, que saiu no 2015
que tamén trata o tema das relacións entre dúas mulleres. Neste caso, Páramo Pérez explora os conflitos familiares na migración de retorno. O filme foi financiado polo crowdfunding, o que indica a falta de financiación para o cinema. De feito, nun artículo recente na revista Galicia 21, no que analiza a súa propia obra, Galicia Portobello Road, Páramo Pérez suxire que as obras como as súas, que non corresponden ao novo cinema galego, fican nas marxes na industria audiovisual galega. Como vemos no título, a curta está inspirada no bar Galicia, un bar famoso no barrio de Portobello de Londres, preto de Kensington, onde naceu Xesús Fraga, que foi un símbolo enxebre da diáspora galega en Londres e que pechou hai unos anos debido a cousas de financiación. Hubo moita migración desde o Estado español a zona durante o franquismo nos anos 60. Entón, este barrio de Portobello sempre foi a zona da migración española e galega en Londres. E o cantante inglés famoso Ed Sheeran mercou o bar no 2019, o que enfadou, claro, a moita xente. Pagou como, non sei, 2 millóns ou algo así, non sei. Porque o bar foi un tesoro histórico. Propiedade de dúas familias galegas e un punto de encontro para a comunidade diaspórica galega e española e tamén para os turistas. O caso amosa o impacto negativo do capitalismo cos efectos da xentrificación deste barrio, onde os prezos das propiedades siguen subindo moitísimo e moita xente de orixes migratorias, moitos galegos e españois que levan anos vivendo e traballando nesta parte da cidade xa non poden pagar o alquiler. Ademais, agora, cos costes de vida siguen aumentando debido á guerra en Ucrania e ao impacto da pandemia de COVID-19 e as restriccións de emigración do goberno conservador británico. Isto todo complica as cousas bastante. Esta curta conta a historia migratoria de Celtia, unha muller nova e a súa nai María. Cando Celtia se entera de que a súa nai vai pechar o seu restaurante en Londres, que está inspirado no verdadeiro bar Galicia, e cando se entera Celtia que vai voltar a súa nai a súa Galicia natal co seu novio, despois de máis de 30 anos vivindo e traballando en Inglaterra, non o acepta. Entón, a filla non está contenta. E nai filla teñen unha discusión, un conflicto do que vou falar agora. Temos a xeración anterior, representada pola nai María, e a segunda xeración celtia, que naceu, supoño, ou polo menos pasou a maioría da súa vida en Londres. Vemos un conflicto entre dúas xeracións, dúas identidades, a nai que emigrou a Londres nos anos 70 e a súa filla, quen representa a segunda xeración. O seu nome tamén simboliza os seus vínculos identitarios coa terra galega. E Páramo Pérez explica nunha entrevista que creou o filme para explorar a súa propia experiencia de comezar a coñecer a súa nai como unha muller, e non só como a súa nai. En Illa Pedra, os homes son personaxes secundarias, pero en Galicia, Portobello Road, non aparece outra persoa na pantalla. Vemos só as dúas mulleres que mencionan de paso o pai ausente e o novio de María, a nai.
A corta exponha as preocupacións da xeración da Nai María, quen buscaba a mobilidade social ou emigrarse, vale? outro tipo de mobilidade, claro, social, e sacrificouse para mellorar a vida da súa filla e para darlle máis oportunidades laborais, e fixo soa, sen apoio nun país estranxeiro. Aquí pensamos na promesa de felicidade outra vez, pero tamén na axencia feminista desta muller que fixo toda a súa. Cando Celtia insiste que xestionar o restaurante, Celtia insiste que quere xestionar o restaurante cando María volve a Galicia, vale? Entón, ela quere estar a cargo. Un exemplo de axencia feminista tamén. Pero María responde, e cito, ti mereces algo mellor que isto. Desprezando o seu propio traballo duro na xestión do restaurante para protexer a súa filla, supoño que dos sacrificios, etc. E logo está pensando nos estudios, etc. Despois dunha discusión bastante forte, Celtia trae unha ofrenda de paz a casa, dicindo truxen filloas para romper o xeo, vale? E os filloas, non sei en Londres onde hai filloas, oxalá fose posible atopalas, pero bueno. As filloas como símbolo importante da gastronomía galega amosan a ligazón de Celtia coa súa nai e co seu país de orixe, como galega de segunda xeración. E estou pensando aquí no traballo de María Liñeira sobre as representacións feministas das mulleres e a comida na cultura visual galega, ou unha reivindicación do vínculo entre a muller e o doméstico e a comida, etc. Neste caso, pareceme interesante a comida tradicional como símbolo de solidaridade feminista e valores compartidos entre nai e filla, a pesar de ter perspectivas moi distintas. Ao final, están tomando as filloas, ao final, como imos ver neste clip, María insiste que volve a Galicia, pero, ao final do clip, dá as chaves do bar a Celtia, nun intercambio xeneracional feminista. E é interesante ver os silencios no clip tamén, como indican o conflito entre as dúas xeracións, vale? Como en Ia Pedra, que temos ese uso do silencio. Imos ver. Emigrar foi o máis difícil que fixen na miña vida. Só quería que estudaras, porque eu só sabía servir mesas. Todas as decisións que tomei foron pensadas para que foses feliz. Non me perdoaría que non fose así. Pero eu non vou estar aquí. É interesante tamén eso da seguinte xeración que fai o mesmo,
é algo moi que cambia a narrativa típica, no, das diferencias entre as xeracións, porque ao final Celtia vai quedarse co bar. Outra cousa interesante desta curta é o uso da galinglish, vale? Galinglish, galego, inglés. Nesta curta é unha mestura de galego e inglés típico dos emigrantes nos países anglófonos que explica o conflicto interno de Celtia tamén como galega inglesa, que ten identidades múltiples, unha identidade cosmopolita, o ser filla de galegos que creceu en Londres, como sempre nos contextos de emigración, que temos esta hibridización. Isto corresponde ao proceso da hibridización dos filmes da diáspora, como explica Margarita Ledo Andión, e cito, todos os filmes do exilio e da diáspora teñen acento mentres nos leva da man cara aos momentos de existencia dos e das cineastas que viven noutro país, cara a relación deles e delas e dos seus filmes coa nación real ou imaginada, cara a dobre conciencia, cara a obras adoito multilingües e no nivel estético criollas. Esta pluralidade caracteriza a obra de Páramo Pérez en moitos sentidos, como di a propia cineasta no artículo que escribeu sobre a súa obra creativa. Entón, é moi interesante analizar esta pluralidade que hai a ligazón coa nación real e tamén a nación imaginada. Para rematar, nestas cortometraxes da nova vaga da diáspora galega, vemos os efectos negativos da migración e o retorno nas relacións entre as mulleres no contexto da migración a Londres. Debido á promesa da felicidade no contexto neoliberal das sociedades occidentais, as mulleres destas curtas abordan dificultades tanto a migranta como a que fica na casa, vale? Este conflicto, ¿no? Estas diferencias. O que afecta de maneira negativa as relacións nai filla e tamén entre amigas. En Galicia, Portobello Road e Illa Pedra, vemos como Páramo Pérez aproveita os silencios, as pausas, para amosar a falta de comunicación entre mulleres afectadas pola emigración na época post-crise. Estes conflictos entre as mulleres que provoca a migración e o retorno solucionanse coa comunicación, a comprensión e a solidaridade feminista. Estas obras de Páramo Pérez amosan a importancia da produción cultural da nova diáspora galega como espazo de resistencia no contexto da sociedade capitalista heteropatriarcal, o que provoca esta migración en masas na que as mulleres superan os homes. Moitas gracias. Moitas gracias, Catherine, pola túa charla. Abro brevemente a sala a calquera tipo de pregunta, comentario. Pareceme moi valente a túa achega ao corpus audiovisual, porque non é sinxelo atopar un corpus audiovisual. Sobre todo desde fora. Si non estás en Galicia, ainda peor. Certo. Ben, pois, se non hai ningún comentario, disculpas por este retraso temporal, houve aí, un problema por a miña parte a hora de moderar algunhas charlas. Damos por pechada a túa participación e paso a comentar algunhas conclusións. Gracias, Catherine.